O presidente da Xunta e o alcalde de Sanxenxo asinan o convenio para a construción de 25 vivendas públicas no municipio. O concello cede unha parcela de máis de 2.600 metros cadrados en Noalla. Este mesmo mércores o proxecto sairá a licitación cun orzamento de 6,7 millóns de euros. Que tal, saúdos? Luz verde de patrimonio, estudo arqueolóxico de Santa Clara. A Deputación recibiu o visto bo do Departamento da Xunta para realizar a intervención que pida ademais que se amplíe o bosque. Así, a excavación no convento pontevedrés converterase na actuación arqueolóxica máis importante de Galicia nos últimos 15 anos. O Concello de Pontevedra traslada á Consellería de Medio Ambiente un expediente con varias denuncias de veciños polos ruidos na fábrica de Ence en Lourizán. Os informes apuntan a que as molestias incrementaron tras as obras realizadas na fábrica en 2018. O Concello reclama á Xunta que realice unha inspección ambiental. A AMPA Santa Uxía do Colexio Grupo de Ribeira volverá a reclamar ante Educación unha serie de melloras no centro. Non descartan solicitar de novo amparo ante a Valedora do Pobo ante a reiterada falta de resposta da xefatura territorial. Homenaxe a víctimas do franquismo entre Boiro e Santiago. O Pazo de Goiáns, en Boiro, o sábado e o cemiterio de Boisaca, en Santiago, domingo, serán o escenario das xornadas de homenaxe a 8 boirenses asasinados pola represión franquista. O acto terá lugar no marco dunhas xornadas organizadas pola Comisión da Memoria Histórica en colaboración co Concello de Boiro. Este ano, o Loro Rabachol defenderá dende Pontevedra a Groenlandia das ameazas de invasión do presidente dos Estados Unidos. O principal símbolo do entroido pontevedrés viste este ano de Inuit rebelde para enfrontarse a Donald Trump e os seus plans de anexión. Con todo isto comezamos, están vendo as novas do día en Canal Rías Baixas. A Xunta construirá 25 vivendas públicas en Sanxenxo. O presidente e o alcalde asinaron este martes o convenio polo que o municipio pon a disposición do goberno galego unha parcela de máis de 2.600 metros cadrados en Noalla. Este mesmo mércores o proxecto vai sair a licitación cun orzamento de 6,7 millóns de euros, coa previsión de que as vivendas poidan estar rematadas a comezos de 2028. No acto, o alcalde comprometeuse a poñer novos terreos a disposición da Xunta para converter Sanxenxo, dixo, nunha referencia da vivenda pública en Galicia. Este é o momento no que o presidente da Xunta e o alcalde de Sanxenxo asinaban o convenio para a cesión dunha parcela por parte do Concello para a construción de vivenda pública. Aquí, neste espazo de máis de 2.600 metros cadrados, van se erguer 25 vivendas. Si hoxe firmamos isto como acabamos de firmar, mañán xa podemos facer o que explicaba antes a conselleira, que é xa facer as publicacións, non perder un solo día e chegar antes de que remate este ano coas obras empezadas e en 15 meses telas rematadas. Ese é o plan para este proxecto que conta cun investimento por parte da Xunta de case 7 millóns de euros. Este mércores sairá a licitación o contrato de redacción do proxecto e as obras destes novos fogares. Se os prazos se cumpren, a comezos de 2028, estas vivendas poderían estar rematadas. Telmo Martín agarda ademais que este sexa o primeiro de varios acordos pro impulso da vivenda pública no municipio. Eu o que teño que facer primeiro é darlle as gracias ao presidente, porque esta é a primeira das firmas que estamos facendo neste mandato de vivenda pública, pero eu creo que esta é a primeira de outras que teñen que vir próximamente, espero. O presidente da Xunta comprometeuse a ir estudando as distintas opcións que o Concello lle vai presentando para seguir impulsando vivenda pública en Sanxenxo. Faremos máis anuncios aquí, sempre cando o Concello siga colaborando como está colaborando, todos coñecedes a Telmo, e se lle mete algo na cabeza, vai no facer. E como xa se lle meteu na cabeza que isto ten que ser un concello que sexa emblemático e que mande esa mensaxe de que aquí é posible facer vivenda pública de calidade, aparte das promocións privadas, que hai moitas, eso ímolo facer.
O alcalde fixo tamén un chamamento á veciñanza, en especial á mocidade, a iniciar os trámites para poder optar a unha destas vivendas. Entre os requisitos fundamentais, lembrou o rexedor, estar empadronado no municipio. Luz verde de patrimonio, estudo arqueolóxico de Santa Clara. A Deputación recibiu o visto bo do Departamento da Xunta para realizar a intervención que pide ademais que se amplíe o bosque. Así, a excavación no convento pontevedrés converterase na actuación arqueolóxica máis importante de Galicia nos últimos 15 anos. A Deputación de Pontevedra xa ten o visto bo de patrimonio para iniciar a gran intervención arqueolóxica proxectada para o convento de Santa Clara e os seus xardíns. Pero antes de comezar será preciso modificar o proxecto actual, xa que o Departamento Autonómico manda ampliar o ámbito de actuación. ¿Y qué dice dicho OK de patrimonio sobre la intervención arqueológica? Bueno, pues lo que dice es que nos pide que se amplíe todavía más el área de excavación arqueológica y se actúe también en la zona del bosque. Por lo tanto, y en otras palabras, lo que nos pide patrimonio es que en Santa Clara se haga la intervención arqueológica más importante de Galicia en los últimos 15 años, según me dicen los que saben. Este cambio obrigará a cambiar tamén o contrato actual. A intención é que estea listo nas próximas semanas para despois poder solicitar a licenza no Concello de Pontevedra para afrontar a intervención. Un proceso de semanas, no sé cuántas, pero en semanas debería estar para poder pedir la licencia al Concello para poder iniciar ya de manera inmediata el estudio, el proyecto arqueológico que va a ser de un gran tamaño. El nuevo estudio arqueológico, lo que nos dicen es que en 4 meses debería estar hecho. Ademais deste anuncio, Domínguez adiantou que no vindeiro pleno provincial se aprobará unha modificación de crédito para inxectar 3,5 millóns de euros máis os 6,5 millóns que xa contempla a Deputación para Santa Clara. Contía que se completa coa achega comprometida pola Xunta. Con esta nueva inversión de 3,5 millones de la Diputación en Santa Clara, podemos decir que ya tenemos asegurados 16 millones de euros para este proyecto. Y este incremento no es una cifra menor, es una decisión política. Nace fruto de la voluntad política de avanzar en el proyecto de Santa Clara. Es un compromiso firme de la Diputación con este proyecto y es blindar económicamente el futuro de Santa Clara como parte del Museo de Pontevedra. Domínguez destacou tamén que nos máis de 2 anos que leva no goberno reformouse o proxecto para evitar construir un depósito de restos arqueolóxicos nos xardíns, iniciáronse os trámites para facer un novo depósito, licitouse a redacción do proxecto e da dirección de obra, realizáronse as catas arqueolóxicas, identificáronse pinturas antigas e mercáronse os bens de Santa Clara. Bueno, mentres Rafa Domínguez facía estes anuncios, o Partido Socialista de Pontevedra poñía o foco sobre outra intervención que vai realizar a Deputación en Santa Clara, a tala de máis de 150 árbores dos xardíns do convento. Iván Puentes explicou que este xoves, día 19, remata o prazo para licitar estes traballos que, segundo o socialista, suporán unha auténtica deforestación e unha desfeita na zona verde máis antiga que conserva, dixo, a cidade de Pontevedra. Ademais, o voceiro socialista acusa a Domínguez de realizar a intervención de tapadillo. Pro PSOE pontevedrés, a intervención supón un atentado patrimonial e ecolóxico. Ante estas acusacións, o vicepresidente provincial asegurou que as árbores que se van eliminar están todas enfermas e que é preciso suprimilas para edificar parte do futuro museo. Explicación que Puentes recibiu, dixo, con perplexidade. El señor Puentes está absolutamente despistado. Le cuento. Donde se va a hacer el estudio arqueológico hay que talar árboles. Todos los árboles que se van a talar tenemos un estudio que dice que están enfermos o que no son trasplantables y desde luego ninguno de los árboles que se va a talar tiene ninguna importancia. Tenemos el estudio hecho. Es más, esos árboles se tienen que talar porque ahí es donde se va a hacer el museo. Yo no sé si quiere hacer el señor Puentes un museo encima de árboles. Pero le digo más, aquellos árboles, y concretamente hablo de las viñas que hay, que sean y que haya posibilidad de ser trasplantados, se van a trasplantar. Tamén reaccionou o concelleiro pontevedrés, ex vicepresidente da Deputación, aos anuncios de Rafa Domínguez sobre Santa Clara. César Mosquera insistiu en que todo o proxecto do convento acumula importantes retrasos. Ademais, destacou a lentitude dos trámites. O ritmo que va isto
non se vai facer nada de rehabilitación de Santa Clara neste mandato. Nada, absolutamente nada. Nada. O sea, unhas excavacións arqueolóxicas que tiñen que facer, que tiñen que estar feitas no 2023, 2023, principio do 24, estamos no 26 e ainda non hai, ainda están sin facer, ainda están sin empezar e ainda non está pedida licencia no Concello para facelas. O Concello de Pontevedra traslada á Consellería de Medio Ambiente un expediente con varias denuncias de veciños polos ruídos na fábrica de Ence na parroquia de Lourizán. Segundo os técnicos municipais, o Concello non conta con mecanismos axeitados para medir a contaminación acústica dun complexo que, ademais, é de carácter supramunicipal. Os informes apuntan a que as molestias incrementaron tras as obras realizadas na fábrica en 2018. O Concello reclama á Xunta que realice unha inspección ambiental. Pontevedra traslada á Xunta de Galicia as denuncias dos veciños de Lourizán polos excesos de ruido na fábrica de Ence. O concelleiro de Urbanismo explicou que a recepción destas queixas é constante. Lembrarvos que os parámetros límites que se consideran son 70 decibelios ambientais para os ruidos diurnos e 60 decibelios para os nocturnos. Convido a quen queira pasarse pola zona de Lourizán a que estea un anaco ali e veremos se efectivamente son 60, son 70 ou son incluso máis os ruidos que a veciñanza de Lourizán ten que soportar desta fábrica que ten esta concesión irregular. O último informe elaborado polos técnicos municipais conclúe que o Concello non ten os equipamentos necesarios para realizar estas medicións pola cantidade de ruidos que hai na zona, mesmo alleos á actividade da fábrica. Por iso, o Goberno local reclama a intervención da Xunta, xa que, ademais, Ence ten carácter supramunicipal. A técnica municipal di que non temos capacidade para medilo e que, ademais, isto está suxeito a un carácter supramunicipal, que non é ao Concello a quen lle compete facer esta medición e por iso remitimos este expediente á Consellería de Medio Ambiente e Cambio Climático para que sexan eles quen lle dea continuidade a este expediente. O que tamén sinala o documento técnico é un incremento das denuncias dende as obras que se realizaron en Ence no 2018. O maior incremento das denuncias que tivo lugar a partir da modificación que se fixo na fábrica de Ence no ano 2018, unha obra que se fixo sen licenza municipal, efectivamente, porque non compre de licencia municipal, porque isto está suxeito a un plan de incidencia supramunicipal. Ademais, Ouviña destacou que malia que a prórroga da concesión da factoría estaba vinculada á diminución dos ruidos, as queixas veciñais non deixaron de aumentar. Tamén se di que non nos consta que tras numerosas visitas de inspección ao recinto fabril existan novas pantallas vexetais significativas que aminoren a contaminación acústica ou que se puxeran en práctica estas medidas que se decía que se ian a poñer. O expediente trasladado á Xunta inclúe denuncias acumuladas durante os anos 2018, 2019 e 2020, ademais das máis recentes. Máis asuntos. A Policía Local de Noia denunciou esta pasada fin de semana a un conductor por un presunto delito contra a seguridade do tráfico, despois de triplicar a taxa de alcohol en sangue permitida. A sanción sobre el podería acaparar pena de prisión de 3 a 6 meses, ademais da correspondente multa e a retirada do carné de conducir. Noutro control realizado durante a fin de semana, os axentes abriron tamén dilixencias contra outro conductor que circulaba nun vehículo coa perda de vixencia do permiso de conducir. Tamén se procedeu á inmovilización do turismo ao carecer do seguro obrigatorio do mesmo. A Consellería de Medio Ambiente e o Concello de Ribeira buscarán solucións conxuntas para mellorar o funcionamento da depuradora. A alcaldesa mantivo un encontro coa responsable do Departamento Autonómico para avaliar tamén outros proxectos a executar no municipio, como a rede de abastecemento en Cudieiros. A alcaldesa de Ribeira desprazouse ata a Consellería de Medio Ambiente para manter unha xuntanza coa responsable do departamento. María San Pedro e Ángeles Vázquez avaliaron a situación de diferentes instalacións hidráulicas no municipio, entre elas a depuradora que será obxecto de melloras para optimizar o seu rendemento. Unha das actuacións prioritarias será a sustitución dunha arqueta que actualmente presenta problemas de corrosión derivados das filtracións de auga salgada. A
Falamos da arqueta R3 que se atopa pois nunhas condicións que non son as máis óptimas desde logo e que vai a precisar dunha inversión alta. Aí estivemos falando da posibilidade de que tanto técnicos de Augas de Galicia e técnicos municipais poidan sentarse a ver cales son pois as diferentes valoracións e analizar pois como se pode mellorar esa instalación, esa infraestructura e polo tanto ese tamén é un compromiso realizado por parte da Conselleira de Medio Ambiente. Ademais da mellora da EDAR, durante o encontro abordáronse tamén outras necesidades de actuación relacionadas con servizos básicos, como a ampliación da rede de abastecemento de Cudieiros en Palmeira. Unha obra tamén demandada polos veciños, neste caso do lugar de Cudieiros, na parroquia de Palmeira, uns veciños que non contan todavía pois cos servicios básicos, donde buscábamos pois colaboración da Xunta de Galicia a través desta Consellería para poder levar a cabo o que é a obra de abastecemento, a primeira parte desos servicios básicos para poder, como digo, darlle a todas esas casas que se atopan no núcleo de Cudieiros. A resposta da Conselleira foi positiva neste caso e a Xunta pois fará un estudio tamén e veremos cales son pois as vías de colaboración. A alcaldesa trasladoulle ademais outras actuacións proxectadas nas distintas parroquias para ser avaliadas pola Consellería de cara a seguir dotando de servizos básicos a todos os recunchos do municipio. Seguimos en Ribeira porque o Concello axudicou 4 proxectos incluídos no POS que implicarán melloras viarias e de servizos en varios puntos do municipio. As obras previstas no casco urbano de Ribeira e nas parroquias de Oleiros, Palmeira e Corrubedo suman un investimento de máis de 300.000 euros. A obra prevista en Santa Uxía consistirá na pavimentación da céntrica Rúa Miguel Rodríguez Bautista cun investimento de máis de 62.000 euros. En Corrubedo executarase a pavimentación dun treito da Rúa Buenos Aires. Na Rúa Miguel Rodríguez Bautista, unha das arterias principais da parroquia de Santa Uxía, na que estamos a investir pois máis de 60.000 euros nese tramo que vai pois dende a praza do Centenario ata a parte superior casi de Lepanto. Estamos, como digo, a falar pois dunha arteria principal que se atopa pois en bastante mal estado actualmente e que todavía ten empeorado por mor das chuvias e que terá pois un prazo de 2 meses para poder levarse a cabo. Ademais da Rúa Miguel Rodríguez Bautista, tamén vamos a ter outra pavimentación de unha estrada ben concurrida, como é a Rúa Buenos Aires, na parroquia de Corrubedo, esa estrada de entrada, que se vai a pavimentar pois do que é a Rúa Canaval ata a Travesía Bos Aires. Aí temos un treito tamén bastante largo, no que se van a invertir pois máis de 72.000 euros e que tamén agardamos pois que nos vindeiros 2 meses este executada tal e como se reflexa no contrato. En Palmeira cometerase non só a renovación do pavimento, senón tamén da rede de abastecemento da Rúa Agriña, o que suporá un custo de 97.000 euros, mentres que en Oleiros ampliarase a rede de saneamento no lugar dos Muiños. Casi 97.000 euros que se van a dedicar á pavimentación e á renovación da rede de abastecemento da Rúa Agriña. E, por último, tamén temos o que é pois unha zona que neste momento pois está sendo pois renovada de xeito amplio. Estamos a falar dos Muiños, na parroquia de Oleiros, na que atopámonos nestos momentos cunha pavimentación aberta no que son o camiño dos Muiños, unha pavimentación que vai con cargo ao pós do ano 2024, en a que estamos a falar pois dunha inversión de 45.000 euros, e tamén adxudicábamos a semana pasada pois esa ampliación de saneamento nun ramal dos Muiños que vai a ser pois dun importe total de 70.000 euros. Bueno, e a volta da publicidade, entre outros asuntos, falamos do Rabachol de Pontevedra, que este ano vai defender a Groenlandia fronte ás ameazas de invasión de Donald Trump. Aquí estamos nas novas en Canal Rías Baixas. Encontro do conselleiro de Emprego co tecido empresarial de Valga e da súa contorna para dar conta das iniciativas da Xunta para este ano para potenciar a empregabilidade e a competitividade. José González aproveitou para poñer de manifesto as políticas de emprego que pechan o círculo, conectando a formación con incentivos á contratación.
O conselleiro de Emprego foi encargado de informar o empresariado de Valga e a súa contorna das medidas postas en marcha este ano para potenciar a empregabilidade e a competitividade do tecido productivo. Liñas mestras, dixo José González, para buscar man de obra cualificada ou facerlle fronte ao absentismo laboral. Liñas estratégicas de funcionamento da Consellería de Emprego, modificacións que temos implantado de cara a afrontar esos retos do mercado laboral, fundamentalmente a escaseza de man de obra e ao mesmo tempo tamén a flexibilización da formación aos desempregados e a xente que busca ese acceso ao mercado laboral para ser capaces, como digo, de chegar canto antes ao obxectivo de que estén traballando nas nosas empresas. O conselleiro tamén reivindicou a necesidade de pechar o círculo da empregabilidade a través dunha estrategia integral de políticas activas de emprego que conecten a formación pro emprego cos incentivos á contratación. Hoxe mesmo se publica eses incentivos á contratación no DOGA, casi que 20 millóns de euros, e por primeira vez vamos a priorizar neses incentivos á contratación aquela xente que se estea formando a través dos programas públicos de formación, buscando pechar o círculo, que se formen neses programas públicos e logo que a través dos incentivos poidan ser contratados para que canto antes estean nese mercado laboral. A xuntanza de hoxe forma parte dunha rolda de encontros por toda Galicia onde están representadas empresas de distintos tamaños e sectores. O alcalde de Valgas salienta a importancia deste tipo de reunións pro empresariado local. Esa é a forma de traballar, non? Entre Xunta de Galicia e os empresarios que vayan da man, porque son os verdadeiros creadores de postos de traballo, non? E entonces, entre eles, como dicía antes, a Consellería pon unhas ferramentas a súa disposición e eles o que teñen que ver é que posibilidades hai, que alternativas, e sabemos en este momento que hai necesidade de personal, non? Para as súas empresas e que se formen, é importantísimo, porque especialmente na maioría das empresas porque necesita ese personal cualificado. E agora estamos en Outes. A Consellería do Mar, a través de Portos de Galicia, executará o proxecto de renovación do peirao da Barquiña. A actuación, enmarcada nun contrato global para a mellora de preto dunha dúcia de portos autonómicos, atópase a día doxe en licitación por importe de 640.000 euros. Ademais da sustitución das pasarelas que se atopan moi deterioradas por unhas novas de material tecnolóxico de maior durabilidade, incluirase a instalación de pantaláns flotantes e novos fingers. Con esta actuación, Portos de Galicia busca mellorar a seguridade neste porto, minimizando os riscos de accidente nesta instalación que dá servizo tanto ás embarcacións profesionais como deportivas. O prazo de execución previsto destes traballos é de 7 meses. A AMPA Santuxía do Colexio Grupo de Ribeira volverá a reclamar ante Educación unha serie de melloras no centro. Non descartan solicitar de novo amparo ante a Valedora do Pobo ante a reiterada falta de resposta da xefatura territorial. As numerosas solicitudes presentadas pola AMPA do Ceipo Grupo de Ribeira ante a Consellería de Educación demandando máis profesorado e reformas no centro seguen sen resposta. Por esta razón, a directiva volverá a remitir un escrito á xefatura territorial solicitando, entre outras melloras, a sustitución da cuberta do anexo de infantil ou a renovación do pabillón. É o que levamos pedindo desde o primer día de curso en sucesivos escritos que se enviaron a Inspección Educativa, á Dirección Territorial da Coruña, a Indalecio, que se enviaron tamén á propia Consellería pedíndolle diálogo, porque tamén hai outras problemáticas no colexio, como sabedes, obras que se necesita urgentemente acometer, como é o edificio a mellora integral do edificio da bella comisaría, entre outras, ou a renovación da cuberta de infantil. Ante a reiterada falla de resposta ás súas solicitudes, a AMPA non descarta volver pedir amparo ante a Valedora do Pobo, como xa fixera o pasado ano. E 8 represaliados boirenses serán homenaxeados esta fin de semana no marco dunhas xornadas organizadas pola Comisión da Memoria Histórica en colaboración co Concello de Boiro. Ademais de conferencias e coloquios, vais inaugurar un memorial no cemiterio compostelán de Boisaca. O Pazo de Goiáns o sábado e o cemiterio de Boisaca o domingo serán o escenario das xornadas de homenaxe a 8 boirenses asasinados pola represión franquista. É unha chamada á memoria, a unha memoria concreta, con nomes, con edades, con lugares, con vidas truncadas pola represión franquista. Falamos de Rodrigo Álvarez de Gantes, mestre de Escarabote, con 28 anos, de Braulio Castro Gallardo, de Goiáns, albanera Labrego, de 25 anos, de Ramón Lojo Agrero, mariñeiro de Ebreiro, 32 anos, José Maceiras Vilasó, mariñeiro de Escarabote, só 21 anos, Santiago Miranda Lago, tamén mariñeiro, 31 anos, Juan Otiral, transportista, 41 anos, Juan Bautista Torrado Ribadulla, Labrego, 20 anos,
e Gerardo Piñeiro Piñeiro, mariñeiro labrego, con só 20 anos. Non os citamos por facer un listado, citámonos porque durante unha década non se puderon citar. O sábado o Pazo de Goiáns acollerá a partir das 11 da mañá o primeiro dos actos institucionais, cunha conferencia e posterior coloquio a cargo de Antonio Míguez, Xosé Deira e Rocío Yáñez. O domingo os actos desplazaránse ata o cemiterio de Boisaca, onde terá lugar unha ofrenda e a inauguración dun monumento memorial. Ademais de veciños e familiares dos 8 represaliados, participarán nos actos o alcalde de Boiro e a alcaldesa de Santiago. É de agradecer este homenaxe e, sobre todo, nos tempos que corren, non? Que é verdade que non son bons tempos os que están correndo, e eu creo que é de xustiza facer este homenaxe. Entonces, invito a todos os boirenses e boirensas que acudan este sábado 21 ao Pazo de Goiáns a escoitar estas conferencias históricas e estos coloquios, porque é bo saber de onde vimos e que non volva a ocurrir isto que pasou al ano 1937, e tamén invitalos a que se desplacen o domingo a Boisaca pois para facer ese homenaxe, ese acto de homenaxe e lembranza a estes veciños e veciñas de Boiro. Os actos son abertos a toda a cidadanía. Para desplazarse ata Boisaca, a Comisión fletará un autobús dende Ribeira con paradas en toda a comarca. Os concellos de Poio e Baiona selaron hoxe o seu irmandamento turístico. Na sede da Deputación de Pontevedra, os seus alcaldes asinaron este acordo para traballar conxuntamente na protección e divulgación do Día de Colón e da Festa da Arribada. Un acordo que, explicaron, suporá un impulso pro turismo e a cultura nas Rías Baixas. Poio e Baiona selan a súa irmandade en torno a dúas importantes citas nos municipios, o Día de Colón e a Festa da Arribada. Hoxe asinaron o acordo na Deputación de Pontevedra. Estamos na casa idónea, é dicir, creo que estamos trasladando que o lema da propia Deputación, estendendo pontes, é unha ponte un pouco longa desde Combarro a Baiona, pero bueno, todo é posible, pero sobre todo o que é a marca Rías Baixas, e que mezclan dúas festas moitísimas cousas, é dicir, turismo, cultura, tradición, e, sobre todo, por que non, seguir defendendo esa teoría do Colón galego. O acordo asinado terá unha vixencia de 4 anos. No seu marco, os dous municipios realizarán un intercambio cultural con presenza dos dous concellos en cada unha das festas e accións divulgativas en centros educativos. Lóxicamente, vamos a estar reuníndonos para fijar obxectivos de promoción e de moi interesante o tema de que os nenos, os colexios, conozcan as túas realidades, aunque estamos próximos en kilometraxe, a veces estamos demasiado alonxados, e van a ser os nenos que son o noso futuro, os que van a ter que consolidar esta tradición, esta historia, que en dous concellos moi similares. Neste irmandamento, a Deputación actuou como embaixadora. Segundo López, o acordo fará das Rías Baixas un territorio máis cohesionado, forte e unido, contribuindo a proxectar o carácter internacional da provincia e do destino turístico. Hai moi reforzada a provincia de Pontevedra. Desde o momento en que vai a servir para poñer en valor a Arribada, o Día de Colón, pero tamén toda a tradición mariñeira, a gastronomía, a beleza destas dúas localidades, destas dúas vilas que desde o punto xeográfico podrán aparentar que están moi lonxe, pouco máis de 60 kilómetros, pero desde o punto cultural, pois hoxe van a estar moito máis xuntos. Esta unión entre Poio e Baiona contribuirá tamén, segundo apuntou Luís López, a desestacionalizar e descentralizar a oferta turística de Pontevedra. Este ano, o loro Rabachol defenderá dende Pontevedra a Groenlandia das ameazas de invasión do presidente dos Estados Unidos. O principal símbolo do entroido pontevedrés viste este ano de Inuit rebelde para enfrontarse a Donald Trump e os seus plans de anexión. No seu saúdo á veciñanza, a Irmandade de Rabachol acusa o presidente de ser un chulito de patio de cole que invade países, derroca gobernos, expulsa, secuestra e mesmo mata os seus.
A defensa de Groenlandia relaciónase tamén coa defensa do medio ambiente tanto a nivel local como global para frear os que teñen interese en expoliar os recursos naturais. Un ano máis, a presentación do Rabachol realizouse na Praza da Peregrina ao lado da recreación da botica de Don Perfecto Feijóo, quen fora dono do loro. Como manda a tradición, a queima do Rabachol marcará o remate do Entroido pontevedrés. Será o vindeiro sábado, día 21. O velorio comezará ás 6 da tarde na Praza da Verdura, para as 9 saír o cortexo fúnebre que rematará o percorrido na Ferrería, onde será incinerado. Este luns foi noite de murgas en Pontevedra. O Pazo da Cultura acolleu a primeira semifinal da 34ª edición deste concurso. Ante un auditorio cheo, a murga do Naveiro, os do Valdolérez, a tropa de Moncha Caralla e os trapalleiros subiron ao escenario coas súas propostas para cantar as súas coplas cheas de actualidade, humor e crítica. A gala estivo conducida un ano máis pola actriz María Carrera. A segunda semifinal do concurso será este mércores, tamén a partir das 9 da noite. Recorden que todo o certame vai ser retransmitido en streaming e poderá seguirse na canle de YouTube do Concello de Pontevedra. Tamén poderán ver o concurso íntegro aquí, en Canal Rías Baixas. A primeira semifinal emitirase este mércores, a segunda o venres e a final o sábado, sempre ás 10:30 da noite. E agora aquí en Canal Rías Baixas, nova edición do programa de entrevistas Falemos, e a actualidade, xa saben, continúa en canalriasbaixas.com e tamén nas nosas redes sociais. Como sempre, graciñas por estaren aí.